Primeiro, teño de dicer que non coñezo ningún país que teña unha muller como máxima figura simbólica da súa literatura ou que represente a súa identidade de forma máis xenuína como non sexa o caso de Galiza. O cal non deixa de ser xa moi sintomático. Pode ser que isto explique por que fixeron unha operación de maquillaxe e de adaptación manipuladora tan forte, xa que Galiza non é un país independente. Mais Rosalía si tiña unha consciencia cultural totalmente independente de España e, desde logo, Galiza era a súa única patria. Curiosamente, Castelao nace xustamente o ano seguinte ao que morre Rosalía, 1886. Nace cando comeza unha gravísima depresión da cultura galega premida pola expansión imperialista finisecular que dará lugar ao cosmopolitismo modernista. O elo que une Rosalía con Castelao é a consciencia e identificación coa idea de que Galiza é a única patria dos galegos. Úneos tamén a asunción de sermos un pobo distinto, unha nación diferente, a consideración de que merecemos outra sorte na historia e o empeño por continuar o labor de restauración dunha literatura en lingua galega, agora xa con Castelao rigorosamente unilingüe. E todo isto desde a identificación coas clases populares do país, labregos e mariñeiros, como clase nacional por excelencia. Si en todos estes aspectos Castelao representa un chouto, un avanzo na definición conceptual e na análise, hai despois moito mundos rosalianos que non podían ter continuidade en Castelao. Castelao foi un home que pasou moitos anos da súa vida, prácticamente até os 30, algo atordoado pola atmósfera imperante. Salvouno a súa atenta observación da realidade e o seu espírito crítico. Era un home de talante moi xeneroso, nada convencional no aspecto artístico, mas moi pouco problemático do ponto de vista psicolóxico e afectivo. Por dicelo dunha maneira algo vasta, tiña temperamento de artista plástico, era absolutamente heterosexual e dunha grande capacidade de síntese. Hai un aspecto en que é concomitante con Rosalía, que é na súa actitude digna, na firmeza das súas conviccións, na súa final asunción de que podía encarar todo tipo de sacrificios e martirios por Galiza, co cal voltamos outra vez ao elo patriótico. Noutros moitos aspectos son dous mundos moi diferentes, tanto que Castelao apenas deu albiscado que Rosalía era vítima dunha forte manipulación o que quizá non lle permitiu entrever a importancia de revelar a realidade dun mito que el se contentaba con identificar coa terra nai. Mais unha versión telúrica e antropolóxica de Rosalía do que unha versión ideolóxica, política, social ou psicolóxica. Castelao ás veces tórnase nun moralista, cousa que Rosalía tiña máis mitigada. Pero xa que falamos de matrimonio, nos dous está a ironía crítica sobre esta institución burguesa e tamén unha certa confesionalidade cun cristianismo evangélico. En todo caso, Castelao é xa unha figura para un momento histórico con práctica organizada do nacionalismo e no que a participación directa en política do intelectual non só era xa posible, sino necesaria. Castelao é un fillo en parte das causas e consecuencias da emigración, do posible acceso de fillos das clases populares á universidade e do contexto internacional de guerras interimperialistas. É a formulación doutrinaria do nacionalismo e a súa aplicación práctica.